Eu mesmo fun o primeiro de 23 netos, tres fomos á universidade, os primeiros tres licenciados. Por lo tanto, se alguén quere plantexar a orixe social ou, entre aspas, a casta, pois mire, eu son máis de Podemos que os de Podemos. Sobre a casta, pois eu, dende logo, non pertenzo a ningunha casta. Hai os líderes dese movimento que son claros descendentes da burguesía española. E eu non teño nada en contra diso.